Les ruego, por favor, que desalojen al público que está haciendo esos comentarios, porque, como saben, no está permitido. Han sido los protagonistas de la última jornada de un congreso que agoniza. Las víctimas del Albia fueron desalojadas esta mañana de la tribuna. El Congreso rechazaba una vez más la creación de una comisión de investigación sobre las causas del accidente. Fue en el minuto de descuento y gracias a los votos del Partido Popular y del Partido Socialista. Pero la tensión no se vivió solo entre los invitados. Bueno, pues esto es lo que ha pasado en el Congreso de los Diputados. Estamos a jueves, estamos en Vía V y hoy vamos a hablar de esa foto simbólica para muchos que hace unos días nos servía la voz de Galicia. Vacas muertas en 3 explotaciones gallegas, el símbolo de lo que está pasando en el rural. Ustedes vienen aquí solamente a utilizar y a buscar réditos políticos en base a la desgracia de muchas personas. Ustedes no nos van a dar a nosotros lecciones sobre el tema de las víctimas, de verdad, ni de accidentes, ni de los terroristas con los que ustedes hoy se codean en muchas ocasiones. Señor Iglesias, no tiene la palabra y por mucho que chille desde el escaño, no se le está escuchando absolutamente nada. Bueno, hablaremos de la crisis rural en el programa de esta noche, pero a estas horas, cuando pasan 3 minutos de las 10 de la noche, recibimos aquí en el plató de Vía V a José Manuel Barreiro. Moi boa noite. Que tal, boas noites. Portavoz do Partido Popular no Senado, ainda sigue sendo, claro, ata que se disolvan as cámaras, non? No, sigo sendo porque son membro da Diputación Permanente, por lo tanto, hasta que se constituyan as novas cámaras. Bueno, decíamos, última xornada das Cortes antes de que se produza a disolución, o vindeiro día 3. Quen ten a culpa de que teñamos que volver a votar o día 26 de xuño? Bueno, voulle dar a impresión de que do que penso que quen ten a culpa, non? Obviamente, os partidos políticos non supemos chegar a unha posición de acordo para constituir o goberno. Desde a posición que eu represento, que é a do Grupo Popular, neste caso no Senado, pero, bueno, en definitiva, da posición do Partido Popular, nos defendimos desde o primeiro día, o día seguinte ás eleccións, o mismo que defendimos hasta fai moi poucos días, que era obvio que non había maiorías absolutas, polo tanto, o mensaxe que, desde o noso punto de vista, estaba mandando a sociedade española era un mensaxe en donde había que contribuir a afianzar a estabilidade neste país, a manter un clima de confianza que permitise continuar na senda do crecemento económico e da creación de emprego. E nós creemos que eso só se podía articular a través de un goberno que tuvese unha certa base en común. E un goberno liderado neste caso por quen había gañado as eleccións, claramente, que foi o Partido Popular e Mariano Rajoy como presidente do goberno. E esa base común nós creemos que debía de estar tamén apoyada por a segunda forza política, neste caso o Partido Socialista, e incluso considerábamos que, bueno, que podía sumarse unha terceira forza, como era o caso Ciudadanos, por esa base en canto a determinadas cuestións, fundamentalmente acerca da arquitectura do Estado. Nestes momentos consideran que teñen máis cousas que os unen ao Partido Socialista que os separan? Parece obvio, non? Al menos... Que o PSOE non o ve dese xeito. Bueno, nos pensamos que creemos na soberanía nacional, creemos na unidade de España, creemos en todo o que representa un marco constitucional, creemos nunha determinada arquitectura do Estado, e hasta de agora o Partido Socialista defendeu sempre esas mesmas posicións. Por lo tanto, había un elemento de partida, eu creo que fundamental e clave. Que ocorre? Que o que primou, basicamente, un interés personal por parte do líder dos socialistas, unha atitude totalmente sectaria, e, ao final, deu lugar ao que todos coñecemos. Pero, bueno, eu creo que
O bon de todo este proceso, se se pode explicar en esos términos, é que a sociedade española hoxe ten xa uns elementos de referencia objetivos e podrá xulgar claramente a actitude de todas as forzas políticas en relación a estos meses. Pero os ciudadanos votaron no mes de decembro, como todos sabemos, se os políticos non foron capaces de xestionar este resultado, porque eu non sei se vostede considera que isto finalmente, o de ter que volver a votar, é un fracaso de alguén. É obvio que non era ese o obxectivo. O obxectivo despois dunhas eleccións é conformar un goberno. E por que non se puido conformar ese goberno? Bueno, eu creo que está á vista de todos, porque houve un señor, como é o caso do señor Sánchez, que puxo por riba de todo o seu interés personal, negándose desde o principio a sentarse tan siquiera a falar con quen había gañado as eleccións. E intentou non formar por outro lado, cunha base de esquerdas. Bueno, e creo que non o digo eu, isto dicían yo esta mañá representantes políticos de outras forzas da esquerda, e fixo o ridículo. Diciu algún representante político de moi preto de aquí de onde estamos. En calquer caso, se Sánchez non intenta forzar esa investidura, o reloj non empezaría a ter contado. Cal era a proposta que facía o Partido Popular? Non estou de acordo. Como tería sido, porque non había ningún candidato con... Non estou de acordo, é dicir, o reloj era empezaba a contar. A partir de que momento? Porque empezaba a contar unha vez que houbera un candidato, que alguén se presentara unha investidura e que fallara por maioría absoluta primeiro e despois por maioría simple. Eu explico, logo usted podrá estar de acordo comigo ou non, pero eu intento explicarlo. Mire, o Partido Popular, como lle dicía ao principio, puxo claramente arriba da mesa cal era a súa posición. A súa posición era a estabilidade política no país e indicou tamén como entendía e entende o Partido Popular que se pode conquerir esa estabilidade política, que era nun goberno liderado por quen gaña as eleccións e cos partidos que temos esa base común, que lle dicía eu antes que era. Bueno, eso non foi posible. E por eso, nunha actitude de lealtade e de respeto aos españoles e ás institucións, o actual presidente do goberno en funcións e o noso candidato, Mariano Rajoy, pois lle dixo ao rei cal era a realidade, e dixo, mire, eu non teño os apoios para conformar un goberno. En todo caso, eu creo que quen non foi leal ca sociedade española é obviamente... Claro, pero entón que fórmula propoñan vostedes para que o reloj empezara a contar? Pois, unha, ven conformar esa base, se esa base non era posible, hai informes claros do Consello de Estado en donde se reflexa, e hai además precedentes na mesma Comunidade de Madrid, que efectivamente se podía empezar a contar os plazos e hubiéramos aforrado pois estes pero presentando un candidato de palla, digamos, por exemplo. Si non había ningún candidato que fose capaz de conquerir a maioría, como agora se acaba de demostrar, pois hubiéramos aforrado 4 meses. Pero, insisto, presentando un candidato de palla? No, que porque a votación tiña que celebrarse. No, hai base xurídica para... Si nos dixemos, oiga, nós non temos o apoio, claro. Sí, pero a votación non tiña que celebrarse, a votación de investidura, porque é o que todo o mundo di. Perdone. Esa actitude está ben reflexada e moi clara. Si por parte de outras forzas políticas que dixeron que tiñan o apoio cando non o tiñan, pois habrá que preguntarlles eles por que fixeron eso. Si eles hubieran dito mesmo, obviamente hubieras iniciado o proceso. Pero supoño que é legítimo con a forza política decida non pactar con outra. Eu o que me refiro é o procedemento institucional. Non, pero non me acaba de decir como pretendían vostedes que empezara a contar o reloj. Acabo de decir, moi fácil de entender. Dúas opcións. Opción en torno ao Partido Popular. Non puido ser, deixeme terminar, non puido ser porque se negou en rotundo o Partido Socialista. Legítimamente, cada un pacta con quen quere, non? Obviamente, hasta aí chegaríamos. O Partido Socialista, entonces nós que decimos, oiga, pois mire, non temos os apoios. Segunda opción, a opción do Partido Socialista. Pero preguntarás ao Partido Socialista por esa opción. Non me pregunte a min. No, pero eu lle estou explicando. Bueno, non vamos a ir de aquí. Non lle podo explicar. O Partido Socialista dixo, eu teño os apoios. Eu sei que non. Bueno, aí, se o Partido Socialista en ese momento recoñece que non ten os socios, empezan a contar os plazos. Hai instrumentos xurídicos para que hubiera empezado... Sin que haxa un candidato. Exactamente. Por unha razón moi fácil de ver, porque habría o que ahora se ve que é certo, que ningún candidato tiña os apoios para conformar o goberno. E iso porque tivemos que esperar 4 meses. Bueno, en calquer caso, hai quen asegura que a partir de agora empeza unha campaña electoral, despois podemos falar de como ten que ser esa campaña, porque hai xa alertas de que hai que aforrar, mesmo o xefe do Estado propuxo este modelo, os portavoces que pasaron por Zarzuela, pero decía, hai moitas enquisas que parece que indican que as cousas moito non van mudar, porque supoño que vostedes renunciaron a maioría absoluta, saben que non van sacar maioría absoluta, non? Bueno, non renunciamos a nada, o que aspiramos é gañar as eleccións, igual que gañamos da outra vez, e gañar as maioría suficiente para conformar un goberno. Por lo tanto, non adiantemos a vontade dos españoles. Nos explicaremos, igual que supoño que farán as demais forzas políticas, nestes días, pois cal foi a atitude nestes meses pasados,
e que é o que nos plantexamos para o Pero futuro. con que expectativa afronta estas eleccións o De Partido gañar as Popular? eleccións. De gañar e de conseguir maioría absoluta? E de poder conformar goberno. En política sempre se traballa para conquerir a maioría absoluta. Xa, pero vostede, supoño que nestes momentos non estará en condicións de decirme que sí, que o Partido Popular vai sacar maioría absoluta. Nos vamos a traballar para conseguir a maioría absoluta e logo veremos o que pasa o día 26. Con quen van pactar? Non, nos de momento pactamos co conxunto da sociedade, non pactamos con ninguén. Bueno, pero supoño que despois, como vimos un proceso de negociacións frustradas, vimos un proceso de negociacións frustradas. Supoño que o elector... A ver, un momento, díxeme plantear a pregunta. Digo, que vimos un proceso de negociacións frustradas, supoño que a xente que vai votar o día 26 ten dereito nestes momentos a saber bueno, cal vai ser esa dinámica de pactos, porque supoño que eso vai determinar tamén o voto da xente, tendo en conta que ningún estudo demoscópico medianamente serio indica nestes momentos que unha forza política vai ser capaz de conseguir maioría absoluta. Quero dicir, que vai haber que pactar. Nos a priori non plantexamos as eleccións, plantexámolas para ganar e para gobernar. Mesmo incluso... Con quen, señor Barreiro? Con quen? Mire vostede, que non adianta acontecementos. Neste país hubo gobernos sin minoría. Sí, pero con... Sí. No, bueno, oye, coa mellor coa abstención sin investidura, pero a nosa aspiración é chegar a esa maioría suficiente para poder gobernar e, polo tanto, para eso é para o que vamos traballar. Non me pode dicir que eu diga, ahora, con que van a pactar? Non, nos de entrada vamos a traballar para conquerir a maioría suficiente que antes non tivemos ou que non foi suficiente para gobernar e para tela a partir do próximo mes de xuño. Sigue sin decirme con quen poden pactar. Claro, porque non entenderá vostede que non vamos a plantexar unha selección dicindo, oiga, é que nós non aspiramos a... Nós aspiramos a gañar. E, polo tanto, unha vez que a sociedade española se pronuncie, pois veremos cal é o escenario que se dá. Vostede é que xa está avanzando, dice, no, o escenario vai a ser o mismo. No, o escenario, eu non sei se o mesmo, pero non vai haber maiorías absolutas, isto creo que podemos aceptarlo todos para empezar a falar, porque vamos a esperar a chegar o día 26, e insisto, mesmo sin maiorías absolutas, en este país hubo gobernos da dereita, Vostede cree que os cidadans non teñen dereito a saber a priori como van a ser esas alianzas, esas políticas de alianzas posteriormente? Sí, pero mire, a mí pareceme legítimo decir aquelas forzas políticas que a priori teñan establecido un pacto, ahora estáse discutindo si Podemos e Izquierda Unida van a formar unha coalición de goberno, bueno, unha coalición, perdón, electoral, pois é lógico que o plantexe, eu eso entendo perfectamente. No, pero que nós presentamos con o noso proxecto político. Mire, eu quero recordar algo que está moi reciente. Poucos días antes das eleccións do 20 de decembro, o líder de Ciudadanos decía que el non estaría en ningún goberno que el non liderase e que non pactaría con ninguén que non gañase as eleccións. Mire vostede o que fixo. Mire vostede o que fixo. Iso dicía o señor Rivera. Que quere decir con isto? Que o que están dicindo agora pode ser o contrario que despois se diga? No, o que estou dicindo é que nós mantivemos o que dicíamos antes, o que dixemos o día seguinte das eleccións, e o que dixemos todos estes meses. Que tampouco están dicindo moitas cousas neste momento, quero dicir, non se están comprometendo dun xeito aberto con ningún tipo de alianza, digamos. Entón, é fácil ser coherente cando dices, bueno, simplemente vamos gañar as eleccións. Pero me parece obvio, porque nós aspiramos efectivamente a gañar as eleccións, nós non renunciamos a eso. E creo que estamos legitimados para non renunciar a eso, porque vimos de gañar as eleccións. Claro, pero gañar as eleccións quedou demostrado que non é garantía de gobernar. Se poden gañar as eleccións, se pode non gobernar. Perdone, deixeme que lle matice tamén unha vez. É a primeira vez na historia democrática de España, a primeira vez. Do Estado. Sí, claro. Claro, nas autonomías... No, perdón, a primeira... Bueno, estamos falando de eleccións nacionales. É a primeira vez que nunhas eleccións xerais nacionales, como lle queira chamar vostede, o partido que goberna, perdón, o partido que gaña non pode gobernar. Nunca se deu eso. Bueno, tampouco se deu nunca que a diferencia entre o primeiro e o segundo e o terceiro e o cuarto fora tan cativa. Sí, bueno, pero... É a primeira vez que sucede isto tamén. Aquí había un partido que tiña 7 millóns e pico de votos e 33 diputados máis que o segundo. É a primeira vez que entre o partido máis votado e o segundo non son, o sea, e o segundo non, e outro partido non son capaces de acadar esa maioría absoluta, tamén é a primeira vez. Sí, pero nas outras ocasións non se habían formado coalicións de goberno. Pero para a investidura servía o apoio de outro grupo, nada máis. Ou a abstención. Neste caso se necesitaban máis. Sí, pero mire, eu non coincido con vostede en eso no análisis, quero decir, por unha razón. Eu estou preguntando, non análisis. No, pero por unha razón. E é que hasta de agora sempre se respetou un principio que a mí me parece importante. Oye, outros a mellor non entenden. Un principio democrático que o que gaña goberna. Pero o que gaña por canto, o que gaña por canto. A vostede ese principio sírvelle aínda que se gañe por un? Eso hasta ahora respetábase, e ahora non se respetou. Bueno, pero a Sin diferencia... matices ese principio. Pero non poña situacións que son meramente teóricas, que non se corresponden á realidade. Eu creo que estamos lle dando unha imaxe totalmente distorsionada ao conxunto da sociedade, porque esa non é a realidade.
Pode estar moi ben a hora de un debate televisivo, pero non se corresponde para nada ca realidade social. Por tanto, eu non podo vir aquí como político e trasladar unha sensación que é totalmente irreal. Aquí non había un voto de diferencia. Eran 7 millóns frente a 5 millóns e pico. Había 33 diputados de diferencia. Oiga, estimaron que non debían permitir o goberno do Partido Popular. Moi ben, pois agora terán que explicar. Dá por enterrado o bipartidismo ou non? Non, eu creo que además quedou demostrado que efectivamente, hoxe hai algún artigo de opinión mesmo na prensa nacional en ese sentido, que non para nada está enterrado. Eu creo que ao contrario. A corrupción, en que medida ten afectado o Partido Popular e en que medida o vai seguir afectando? Nestes últimos días, algún membro do seu partido insistía en que son casos puntuais a corrupción no Partido Popular. Eu creo que a corrupción foi, quizá, o factor que máis daño lle fixo ao Partido Popular. Eu atreveríame a dicir, non o sei cuantificar, como comprenderán. Bueno, pero son casos puntuais ou ten un problema estructural o Partido Popular? Hai algo dentro do Partido Popular que hai que... Non, mire, o Partido Popular non é corrupto, como tampouco é corrupto o Partido Socialista, nin estou seguro que tampouco son corruptos as novas formacións políticas que acaban de aparecer no escenario político español. O que sí é certo é que houbo personas dentro do Partido Popular que levaron a cabo accións que non son merecedoras da confianza que se había depositado nesas personas. É unha cuestión de persoas, non de un xeito de entender a xestión política. Non, eu creo que, a corrupción é sempre cuestión de persoas que son corruptas. E hai persoas corruptas na política, e é moi grave, e hai persoas corruptas noutros ámbitos da sociedade. Pero neste caso, a política ten que ser exemplarizante en todos os eidos. E aquí, efectivamente, houve persoas que non responderon a esa confianza. E eu creo que o daño que se fixo foi un daño moi grande ao Partido Popular, como a outras forzas políticas, pero a corrupción ou persoas que na política son corruptas fan un daño enorme á percepción que ten a sociedade da actividade política. Insisto, considera que é unha cuestión de persoas, non de que había un sistema que propiciaba, digamos, que determinadas persoas... Eso non o considero, nego rotundamente. Eso está seguro de que non foi así? Non, que non hai un sistema, é dicir, que hai persoas... Ni siquiera en Valencia? Non, nin en Valencia, nin en ningún lado. Hai persoas, igual que en Andalucía, que, si quere, a cantidade máis grande defraudada no ámbito político, tense dado en Andalucía, goberna o Partido Socialista, e en Cataluña, gobernando un partido nacionalista. Bueno, pois tamén hai, eu digo que é o mismo, que son persoas que neses ámbitos políticos, efectivamente, foron corruptas, e iso hai que erradicarlo. Hai un auto xudicial, falo de Valencia en concreto, que non ten a mesma percepción, parece que indica que o Partido Popular casi era unha asociación para delinquir. Sí, pero vamos a ser un pouco respetuosos con todo o mundo. Igual tamén cos políticos. O mesmo respeto, se os políticos non pedimos máis respeto que o que piden os xornalistas ou que pide calquer outro membro da sociedade española, non? E, por tanto, non hai ningunha sentencia que diga eso. Hai un auto no que se describe, non é sentencia, efectivamente, é un auto. Eu non dicen que fora unha sentencia, dicen que era un auto. Por iso dicía que vamos a ser respetuosos tamén ca presunción de inocencia, aínda que afecte a políticos, como que hace o naturalmente a sociedade. Vamos a ser contundentes, vamos a ser exixentes, vamos a ser incluso con todo o peso da lei, pois efectivamente que se apliquen as condenas que se deriven dese tipo de actuacións si son delictivas, pero teñamos o mismo respeto. Pero cree que a presunción de inocencia hai que aplicala en todos e cada un dos casos hasta o final, non hai que pronunciarse sobre nada, non ten ninguna... Hombre, vamos a ver... Porque Bárcenas tampouco nestes momentos tampouco foi condenado, sin embargo, din de Bárcenas o que din. Eu creo que hai actuacións nas cales hai máis elementos de xuicio sobre os que se pode pronunciar. Pero onde está o límite? O sea, que información lle parece a vostede suficiente? Nós temos dentro do noso marco orgánico, non? Pero temos nós e ten outras forzas políticas, non? Que é a apertura de xuicio oral, pero isto non é unha regla... É dicir, a partir da apertura xudizial, obviamente, ninguén pode estar na actividade política e exercer ningún tipo de responsabilidade. Pero hai outras persoas que mesmo incluso antes da imputación, bueno, agora non se chama imputación, ou na propia imputación. Hoxe coñecíamos un caso, por exemplo, unha persona de outro grupo político, de Podemos, que está sendo investigada polo Tribunal Supremo. E, sin embargo, o líder dese partido dice que cree que esa persona debe liderar, unha vez máis, a súa formación... A Diputación Permanente renunciou, non? Que formaba parte... E en que cambiou? Bueno, que impide que todo... Pero sigue sendo aforada. Sigue sendo aforada. Claro, porque é xueza. Ah, bueno, como consecuencia da outra profesión. Pero entenderá que tamén, sobre isto do aforamento tamén se podía falar moito, non? Pero, bueno, claro, que efectivamente la renuncia a estar na Diputación Permanente, é unha decisión que é personal e hai que respetala, polo tanto, non ten o aforamento que se deriva da súa actividade política, sino da súa actividade profesional. Pero ten outro aforamento, por tanto, deixa de estar ese caso, supostamente,
supostamente, no Tribunal Supremo e pasa ao Tribunal Superior de Justicia de Canarias, en este caso, porque... Donde exerce ela. Pero utilizo como exemplo, a ver se me, porque a lo mellor non me explique correctamente, que en todos os partidos políticos vese que hai elementos onde dice, bueno, cal é a norma aquí? Porque honestamente hai uns estatutos que delimitan, bueno, pois ninguén imputado, pois non é así, porque unha persona que está imputada, pois vai na lista. Bueno, poderíamos seguir falando de corrupción, pero hai unhas eleccións, como decíamos, o próximo 26 de xuño. Alguén no seu partido dubida de que Rajoy sexa o mellor candidato para afrontar estas segundas eleccións? Que o coñeza non. É dicir, eu digolle que para min é o mellor candidato, e podría explicarlle por que entendeu que é o mellor candidato. Primeiro, porque é o que ten o liderazgo dentro do partido. Segundo, porque é o que gañou as eleccións. Terceiro, porque ten unha labor de goberno durante estes anos que lle avala, e aí están a propia evolución do país para demostrar o que eu estou dicindo, e, polo tanto, eu creo que aquí non se parece casi ilóxico, non? Discutir, é dicir, o que gaña debe apartarse, e o que perde é o que ten que quedar. Bueno, pois venga, nós non compartimos eso. Pero a pregunta concreta que me facía vostede, coñece alguén? Eu non coñezo ninguén. Ora, eu non quero dicir que non o haxe, eu digo que eu non o coñezo. Eu non co escoitei, vamos. Seguro que non vai a contestar, porque estamos falando dun posible escenario, non? Desta pregunta que lle vou facer, anticípome. Si despois das eleccións o Partido Popular necesita pactar con alguén e ese alguén pon como condición que Rajoy non sexa o presidente do goberno, vostede cree que debería sacrificarse Rajoy por España e polo Partido Popular? Bueno, eu claramente creo que ningún partido debe vir a condicionar as decisións que adote outro partido. E, polo tanto, eu entendo que eso non se debe de aceptar. Si é que nese suposto, insisto, nese escenario, que se utiliza moito o término escenario, que vostede acaba de plantexar, se require esa exigencia. Eu, desde logo, son partidario de que eso non se pode aceptar. E non se pode aceptar por razóns que me parecen obvias, porque, oiga, cada un debe de gobernar a súa casa, non? Bueno, enseguida vou deixar paso aos meus compañeros de mesa, pero hai outro proceso electoral que ten que ver con este país, con Galicia. En principio, as datas indican que van ser en outono, o que se está dicindo é que a vontade é que remate a legislatura. Hoxe o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, falaba deste asunto despois do Consello. Quería compartir con vostede a súa valoración. Escoitámolo. A estabilidade política é un activo social, institucional e económico que a Galicia lle interesa. Galicia ten un goberno que toma decisións, ten unha situación de estabilidade que nos interesa protexer. Bueno, fala de estabilidade, como se fora unha condición específica de Galicia que non comparte o resto do Estado. Comparte esta visión que fai Feijóo? Bueno, eu creo que isto é obvio, non? É dicir, que Galicia ten estabilidade política, pois é unha obviedade tan evidente, porque ten un goberno con maioría suficiente para poder gobernar, porque se están tomando decisións que interesan a Galicia, e esa estabilidade acabamos de ver que non se puido conquerir no conxunto do país. Pero mesmo incluso aquí, en Galicia, que eu creo que el falaba de estabilidade, e mesmo tamén, aunque non o decía expresamente, eu interpreto estabilidade no ámbito do propio Partido Popular tamén aquí en Galicia. Quero dicir que noutros sitios non está tan estable. Non, quero dicir que sí. No, pero que por eso, se lembra vostede, cando empezamos esta conversación, eu empecélle falando de estabilidade política, e que nós éramos os que, na miña opinión, a nivel nacional, podíamos garantizar esa estabilidade política. Por eso sigo pensando o mismo. E claro, se o penso a nivel nacional, entenderá que moito máis... Feijóo cree que ten un partido moi estable en Galicia, a pregunta subseguinte é lóxica. Entón, significa que outro sitio non está estable. Empecé dicindo da estabilidade política que o Partido Popular tiña a nivel nacional. Pero o que sí é evidente que aquí en Galicia hai algún partido, dos partidos supostamente de goberno, que case só les falta poñer un anuncio a ver se encontran candidato. Que está falando do PSDG? Bueno, eu creo que isto é evidente, non? Bueno, non só o PSDG, pero bueno, o PSDG... O PSDG era no que estaba pensando vostede. Sí, neste momento estaba pensando. Non sei se ten capacidade para aconsellar a Feijóo, se teñen ese tipo de relación, pero... Non, temos moi boa relación, pero, bueno, eu creo que hasta de agora, vamos, a min al menos demostroume, eu creo que a gran maioría da sociedade galega, que é unha persona que é responsable, que é coherente, que actúa con criterio e que non nos foi mal, non lle foi mal a Galicia, na miña opinión, insisto, e na opinión da maioría dos galegos durante os gobernos de Alberto Núñez Feijóo. Facía esta pregunta, se aconsellara a Feijóo, diríalle que as eleccións galegas deberían coincidir cas estatais? Caserais? Non lle diría nin eso nin o contrario. Eu creo que quen ten que tomar a decisión
porque lle corresponde además por lei a él, e ele adoptará a decisión en base a criterios que primen fundamentalmente o interese do conxunto da sociedade galega. E como non teño dúbida deso, pois, polo tanto, aí non lle vou dar ningún consello. Como galego, que cree que é mellor? No, eu digo que o que recida o presidente da Xunta a mí vai me parecer ben, porque, insisto, el vai aplicar ese criterio do interés xeral de Galicia e non ningún interés personal. Non hai ningún pero a que coincidiran cas xerais, entón? Nin en eso, nin no contrario. Pensou algunha vez onde estaría vostedes naquel congreso en lugar de ganar Feijóo e tivera gañado vostede? Pois, francamente, non o pensei, porque trato de vivir, pensando un pouco no futuro tamén, pero seguramente, pois, ao mellor estaría noutra responsabilidade ou estaría ao mellor, pois, na miña plaza de catedrático na Universidade de Santiago. O sea, que non estaría na presidencia da Xunta, me quere decir? Non, digo que, díxenlle, que estaría ao mellor nalgúnha outra responsabilidade política ou estaría ao mellor na miña plaza de profesor da Universidade. Imos empezar ca mesa, En todo caso, non foi mal, o resultado do Congreso eu creo que non foi mal para o conxunto de Galicia. Pero mellor ou peor que con vostede? Hombre, como foi ben. E, polo tanto, como iría comigo non se sabe. Síntese con capacidade para ter mellorado ese escenario? No, eu creo que os galegos xudgaron a quen tiñan que xudgar e xudgaron os ben. militantes do Partido Popular, neste caso, os que bueno, elixiron no Congreso sí, pero depois os galegos xudgaron dúas veces, e xudgaron ben. E a segunda vez mellor que a primeira ainda. Iso é verdad. Gonzalo. Boa noite, señor Barreiro. A ver, eu faría facer un par de reflexións ou preguntas, unha referente á situación máis do Estado e outra situación máis de Galicia, non? Na primeira cuestión, eu difiro un pouco cando vostede plantexa que a corrupción é simplemente unha cuestión de persoas, evidentemente a executan persoas, pero hai estructuras orgánicas, institucionais, que afectan a institucións e que fan que a corrupción exista para unha determinada función, cunha funcionalidade, non? E que máis alá das persoas, creo que no Partido Popular é evidente, pero tamén me valen incluso os exemplos que vostede ten sinalado noutras organizacións como o Partido Socialista ou Convergencia e Unión, no cal evidentemente o problema da corrupción non é un problema simplemente dun individuo que mete a man na caixa, sino que é un problema político que ten unha función que é a persistencia no poder, a financiación dos partidos, as campañas, e isto podese poñerlle nomes que os cidadáns identifican ben. Entón, eu creo que isto é un problema que o Partido Popular ten tamén que asumir, porque vostede sinala que a corrupción é o que máis problemas lle deu o Partido Popular. E tamén sinala que, ao final, está unha legislatura distinta porque ninguén pacta co Partido Popular, pero o Partido Popular tamén se debería plantexar por que ten un problema tan grave de corrupción e por que ninguén quere pactar co Partido Popular e nas outras legislaturas sí. E a renglón seguido, eu sinalaría tamén que vostede, cando defende o seu candidato, ao presidente do goberno, como próximo candidato do Partido Popular, está obviando unha cuestión que lle presentaba Fernanda con moita claridade e que eu creo que no Partido Popular fai emerxer tamén moita extensión, e ata que punto Rajoy vai a ser o mellor candidato e vai a ser o candidato do Partido Popular, pero vai a ser un candidato que na logística e na aritmética da formación de coalicións poida caer que empezan a aflorar moitas sensibilidades no PP, é dicir, non é gratuito pois que Esperanza Aguirre indique que Montoro pois igual ten que apostar por unha porta de saída, de que de repente Aznar estén todas, é dicir, aquí hai moitos síntomas evidentes entre os do GAE8 e outros, vostede coñecerá isto máis ainda que non o que irá contar, pero ata que punto ese gran candidato vai a poder ser decapitado unha cuestión vital e que ademais hai síntomas de que pode ocurrir. E a segunda cuestión é referente a Galicia, e vostede dice a Galicia lle foi mellor con Feijóo. Eu quería facer dúas reflexións moi rápidas. Unha, que nos sinale 5 ou 3 cuestións, non digo un número, unhas cantas cuestións nas que hai vostede teña a percepción clara de que a cidadanía galega está mellor desde que goberna Feijóo. En que sectores, en que actividades productivas, en que cuestións sociais, en que medidas de política social, tras 7 anos de goberno de Feijóo, a cidadanía pode dicir este é o aval do Partido Popular. E, en segundo lugar, non considera vostede que o goberno da presidenta da Xunta ten uns perfis políticos moi floxos? Bueno, son moitas preguntas. Vostede foi un goberno... Bueno, contestas que vexa. Vostede foi membro dun goberno con Fraga e teñan outro perfil político. Incluído vostede. Vostede pode dir, non está isto, non hai unha certa caída no perfil. Contestas que poida. Empezamos polo final e despois imos ao principio. Empezo polo de Galicia, entón. Sí, polo do goberno si é floxo, como di... A ver, Dios mío. O que decide quen lidera o goberno, que neste caso é Alberto Núñez Feijóo. E, polo tanto, el crea un equipo que está respondendo aos obxectivos que el, como presidente do goberno, ten marcado. E a mí me parece que o goberno, en ese sentido, está funcionando. Mesmo fai poucos meses, acabase de facer unha renovación importante, hasta si me apura, na línea de razonamento que facía vostede,
pois a mellor con algo máis de perfil político. Podo estar de acordo na renovación que se acaba de facer agora. Pero eu creo que tampouco podemos establecer unha dicotomía no ámbito da xestión política e dicir, bueno, este é técnico e este é político. No, oiga, pois unhos poden ter aparentemente un perfil máis técnico, pero están tomando decisións de carácter político. Por tanto, eu en ese sentido creo que o goberno está funcionando ben. Pero en que cambiou Galicia? Tres cousas, que está mellor hoxe que hai 7 anos. Sí, na crisis máis importante que seguramente temos vivido en democracia en este país e, polo tanto, tamén en Galicia, hai un ámbito de coberturas sociales como tiñamos antes da crise, no ámbito educativo, no ámbito da sanidade, no ámbito das prestacións sociales, pero que, ademais, neses períodos de especial dificultade, Galicia respondeu mellor co conxunto do Estado a esa situación crítica. Respondeu mellor no ámbito da creación de emprego, creando máis emprego, evitando tamén unha destrucción do emprego non tan masiva como no conxunto do Estado. Polo tanto, si queren, incluso discutimos dos datos doxe. Tamén discutimos, se quere, dos datos doxe. O diferencial non vai por aí nestes momentos. Pero o diferencial é positivo con respecto a Galicia. É positivo o diferencial. Pero menor do que era. Xa, claro, pero menor do que era. Os datos doxe, vamos, se quere metémonos nos datos doxe, pero era quero dicir, falamos de diferencial, quero dicir, nestes momentos hai menos distancia con relación á media do que había. Pero sigue sendo unha distancia moi importante, e os datos doxe temos que analizar, e aquí hai máis economistas que a min na mesa, como temos unha serie, hai que analizala sin o componente estacional, e se o analiza sin ese componente estacional, non son os análisis que se están facendo. Pero, bueno, indo a pregunta que vostede me refería, eu creo que Galicia superou moito mellor, que non era así habitualmente, a crisis que o resto do país. Eso sempre ocurre. Unha economía menos dinámica, non ten os ciclos ni tan marcados, nin os retratos están decaídos. É un comentario... Non estou con iso quitando argumentos, non é un debate, un comentario. Eu creo que eso é así, pero tamén é así porque había esa estabilidade a que se refería agora o presidente da Xunta de Galicia e porque aquí se adotaron decisións no ámbito da xestión do goberno antes que se adotaran no resto, que despois se adotaron no resto do Estado, pero que non se habían adotado cos gobernos socialistas. Eu creo que eso nos axudou, porque digamos que tomamos medidas preventivas antes de que se houbera dado unha situación de forte crise. Por lo tanto, eu creo que eso foi positivo, manter digamos, o que se chama o estado de benestar en momentos de especial dificultade e afrontar a crisis e salir mesmo dela nunhas condicións mellores que o resto do país, a xulgar polos datos que temos diante da mesa. O tema da corrupción, vamos a ver, a pregunta que me facía a nosa moderadora, ou al menos eu interpreteina nese sentido, ela referíase a unha corrupción pouco menos que institucionalizada no Partido Popular. Eu sei que eso non era verdad. Digo reiterando que eso non é verdad. Que efectivamente había personas corruptas que habían actuado de forma corrupta dentro do Partido Popular e que están fora do Partido Popular. Pero sí coincido con vostede que efectivamente hai que crear un campo normativo que cada vez acote máis as posibilidades que se poidan dar de que esas persoas podan levar a cabo ese tipo de actuacións delictivas. E este goberno fixo. Tense legislado máis nestes 4 anos de goberno de Mariano Rajoy en materia de, se chama transparencia, loita contra a corrupción, como vostede queira chamalo, que se ten feito en todas as épocas anteriores. Por lo tanto, entenderá que eu non estou de acordo na corrupción institucionalizada no partido e si estou de acordo en que hai que crear e seguir avanzando nese marco que permita que efectivamente este tipo de circunstancias se den. A ver, Gonzalo Rodríguez, boa noite. Pregunta o portavoz. Pois comentaba Xosé Manuel Barreiro que a Rajoy lle avala a súa labor de goberno. Entón, a miña dúbida, a miña reflexión é que estamos en un país onde está caendo a poboación, quere decir que os inmigrantes están marchando porque non atopan oportunidades en este país, que a poboación nova está marchando crecentemente a outros países cando non marchaba antes porque non atopa oportunidades. Estamos en un país onde a débeda chegou ao 100% do PIB, incluso despois de aumentar o método de cómputo do PIB introducindo a prostitución, as drogas e outra serie de elementos, onde non se cumplen os obxectivos de déficit, onde aquelas promesas que lle facemos á Unión Europea e a Unión Europea é capaz de decir antes que non vamos a cumplir os nosos obxectivos de déficit e, por tanto, estamos pospoñendo eses axustes a futuro.
donde ademais facemos isto incrementando o umbral de pobreza e con un 25% dos nenos que se están aproximando ao umbral de pobreza, o cual non é extraño tendo en conta que temos 1 millón longo de familias que non teñen ningún tipo de ingresos, un paro no 21%, nos últimos meses unha caída da actividade industrial, e isto sí que é máis preocupante que, por exemplo, que aos datos da EPA que aparecen neste momento, é a caída que ven detrás da actividade industrial e que ten un componente estructural máis longo. Ou que en todo este proceso tampouco fomos capaces de apostar a futuro con unha caída do I+D, que xa era inferior á media da Unión Europea, que xa era inferior a media da OCDE e, por tanto, tampouco estamos sementando o futuro. Entón, a miña pregunta é esta o aval que ten Rajoy para presentarse de novo ante os españois? No, pero é que vostede describiu un panorama do que eu discrepo e vou explicar por qué. Rajoy, cal é o aval que ten para presentarse diante dos españoles? A situación que tiñamos ao finais do ano 2011 e a que temos agora. E vostede deu datos, eu voulle contestar cos mesmos datos. Vostede falaba de déficit público. Ben, eu podo estar de acordo con vostede que nos hubiera gustado a todos máis que efectivamente tuéramos o déficit público máis baixo do que temos agora. Pero vostede lembrase como tiñamos cal era o déficit público que tiñamos cando entrou Rajoy no goberno? O 9%. 9%. Un diferencial de 3 puntos con respecto ao que se decía que había 90.000 millóns de euros máis que hubo que financiar. Hoxe estamos en menos da metade. Bueno, pois a mellor hubiera que haber feito un esforzo maior, pero é obvio que se adotou unha política importante en materia de déficit. Deuda pública. Claro, pero é que había un cómputo de deuda que, disculpen a redundancia, non estaba computada. Porque, por exemplo, como se financiou todo o pago a proveedores que permitiu que moitas pequenas e medianas empresas, que permitiu que moitos autónomos non pechasen porque estaban afogados, literalmente, cas deudas que tiñan de moitas administracións públicas. Claro, esas facturas pois estaban, como se suele dicir coloquialmente, nos caixós. O mellor para vostede, e iso en puridade non é deuda pública. Pois mire, eu creo que ten que ter un tratamento como se fora deuda pública. Ou se quere, digo de outra maneira. Eu creo que é bon que o Estado cree mecanismos que permitan salir desa situación, que foi o que se fixo. Que foi o que se fixo tamén cando hubo que garantir as coberturas de servicios sociales en moitas comunidades autónomas. Quizá o caso máis significativo foi o caso de Cataluña. Cataluña tiña dificultade para facer frente aos servicios máis elementales, da sanidade, da farmacia, bueno, e a todo eso fixose frente a través da solidariedade do conxunto do Estado. Por lo tanto, pasamos de unha situación que agora tamén olvidamos a veces, en donde a noticia que salía cada día, e mesmo incluso había pois xente que animaba a que se tomase esa decisión, era que España iba a ser rescatada con todo o que sabemos que eso implica. Pois evitamos o rescate entre todos, cun esforzo, cun sacrificio enorme do conxunto da sociedade española, pero tamén con medidas acertadas. España lideraba a destrucción de emprego, fai simplemente 3 anos e pico, e agora estamos liderando o crecemento na creación de emprego. Por lo tanto, eu non lle quero dicir aquí que estemos nunha estación término, porque non é verdad. E sería o irresponsable se trasladase esa opinión. Pero o que sí é certo é que con ese esforzo, con ese sacrificio, pero que as políticas axeitadas, cambiou esa situación, e de estar nun proceso de crecemento económico, de destrucción de emprego, agora estamos liderando o crecemento económico e a creación de emprego. Por lo tanto, a min iso que e termino xa con esta reflexión. Hombre, para min, isto que me pon de manifesto é que este é o camiño apropiado e, por lo tanto, que debemos de seguir nese camiño. E eu creo que eso é o verdadeiro aval que ten Mariano Rajoy, porque os demais foron xusto na dirección contraria. Fernando Sánchez Salinero, buenas noches. Buenas noches. Hay una cosa que me sorprende en la actitud, es el enfoque que le dan a los posibles resultados de las elecciones estas a las que nos vemos abocados, ¿no? Parece que se conforman con que se repitan los resultados. No, lo parece. Quiero decir que al margen de... Porque si, como ha dicho Fernanda, las encuestas que hay al respecto parece que vuelven a decir que van a ser más o menos lo mismo, dice, bueno, vamos a repetir el candidato, vamos a repetir el esquema. A lo mejor ese conformismo resulta preocupante porque no acaba de despertar ningún tipo de interés emocional. ¿Usted está de acuerdo conmigo que las decisiones en la vida tienen sobre todo una base emocional y que esa base emocional en los últimos años no es capaz el PP de activarla? No, vamos a ver. Digo, es por si me para luego hacerle otra. Entonces,
Digo, porque como de todo... Sí, no, perdón, en la premisa de partida sí estoy de acuerdo en cuanto al componente emocional en sentido estricto, no en la aplicación del componente emocional al Partido Popular, que luego si quiere yo se lo explico y le explico. Pero el PP parece que hace política como se hacía hace 15 años, ¿no? Bueno, o sea, con toda la modificación que ha habido en lo que es la comunicación. Hombre, yo en la respeto forma... su opinión, pero no la comparto. No, digo, por lo menos comunicar, ¿no? ¿Usted cree que comunican de manera eficaz y que movilizan a la gente en ese sentido? Y usted ve, le pregunto, con toda la buena intención, como una especie de movilización emocional en el sentido que la gente despierte interés. La prueba evidente, le voy a decir una cosa. Fíjese, tiene dos modelos dentro de su partido, solo para que lo reflexione. Está Cristina Cifuentes, cómo comunica y actúa dentro de lo que es el Parlamento, y luego está Mariano Rajoy. ¿Usted ha visto que se haya viralizado alguna cosa, solo una, de Mariano Rajoy alguna vez para decir, joder, qué tío y tal? Mire, de las 2 o 3 intervenciones que haya hecho Cristina Cifuentes, las he visto viralizadas ya por no sé cuántos caminos. O sea, que tiene gente dentro del partido que parece que lo ve de otra manera. Y a Rajoy se le viraliza para ridiculizarlo. En algún momento tendrán que hacer alguna reflexión que a lo mejor, como han cambiado los tiempos, hay que cambiar las formas de manera radical. Porque la política, esto es como lo de Karate Kid, hay que dar cera y pulir cera, ¿no? Hay que hacer gestión y vender gestión. Podemos estar en el otro extremo, que solo vende la burra y aquí nada, ¿no? Es que el PP parece que dice, no, es que con hacer esto ya vale, no, es que hay que pulir la cera. Si no pulimos la cera no da brillo. Pero déjeme que yo también pueda aportar algo a esa reflexión. Aporte. Seguramente no tanto como usted, pero bueno, al menos mi punto de vista, que puede, y creo que a lo mejor en alguna medida es coincidente. Efectivamente, hombre, vamos a ver, yo lo que sí creo es que a lo mejor nosotros no hemos explicado lo suficientemente bien lo que se ha hecho y la trascendencia que lo que se hizo, insisto, con ese sacrificio importante de la sociedad española, tenía para salir de la situación en la que estaba el país. Por lo tanto, es obvio que hay que reconocerlo. Y eso yo creo que es así, o ha sido así, fundamentalmente, desde mi punto de vista, por 2 razones. Una, el propio error nuestro en la comunicación. Es decir, que no siempre acertamos, que no siempre lo hemos hecho bien. Por lo tanto, acepto esa premisa. Y la segunda, porque en ese proceso de comunicación ha habido un elemento de, como se suele decir técnicamente en los procesos de comunicación, de ruido que lo ha distorsionado todo. Y ese elemento de ruido es claramente, a mi juicio, la corrupción. Por lo tanto, hay que mejorar en la comunicación, esto es obvio, y en segundo lugar, pues hay que evitar esos elementos que distorsionan claramente todo Carlos el proceso. Aymerich. Por lo tanto, no, autocomplacencia ninguna, ¿eh? Joder, macho, pero si llevamos oyendo los meses que llevo viniendo aquí, Oye, llevo yendo, pero llevo yendo de la comunicación, es que de verdad comunicamos mucho. Fatal, macho. En algún momento tendréis que decir, hemos empezado a comunicar bien, ¿no? Ha cambiado, mira, pasamos. Digo yo, no, en algún momento dirá, hombre, a que se nota. Y mira, Fernando, ¿ves cómo hemos cambiado? Pero Fernando, mira, yo no lo veo. Hoy hay una presencia, yo creo, importante del Partido Popular, como no podía ser de otra forma, en todos los ámbitos de discusión política, fundamentalmente de los medios de comunicación. Bueno, pues eso, en eso creo que ha cambiado. Y ha cambiado no solo por la presencia en sí misma, sino porque las caras que están, en muchos casos, son caras también diferentes. Por tanto, seguramente no hemos cambiado y evolucionado al ritmo que usted quisiera. Pero bueno, que sí somos conscientes de que tenemos que mejorar. Vamos, sería un poco la conclusión. A ver, Carlos Aymerich, boa noite. Bueno, boa noite tamén o convidado. Bueno, vamos ver, eu creo que é lóxico, frente ao que decía agora Fernando, que o Partido Popular non cambie o candidato, non cambie de plantexamento, non? De enfoque das eleccións por unha razón. Porque o que está vendendo o Partido Popular é o conformismo. O que está dicindo é, señores, esquézanse, xa o dixen algunha vez, de cambiar nada. Aquí non vai cambiar nada, se cambia a pior. Por tanto, están xogando co medo. O conformismo é a outra cara do medo, non? Que sempre utilizou a dereita. E o que vai dicir o Partido Popular con isto da estabilidade é de non movan moito as cousas, porque isto se cambia pior. Non vamos a acabar coa austeridade, non vamos a acabar coas políticas de recorte. Isto vai seguir. E, por tanto, o que está vendendo o Partido Popular en España e en Galiza é exactamente iso, porque, claro, a estabilidade para quen? Ou a estabilidade para qué? A estabilidade para que a xente do Partido Popular, próximo ao Partido Popular, tamén do Partido Socialista, non? Estea pois levando as súas fortunas a Panamá ou as illas do Canal, non sei se a estabilidade para iso, a estabilidade é para que en Galiza, por exemplo, o paro creza neste primeiro trimestre, datos da EPA, o dobre que no conxunto do Estado, ou que esa reducción en termos interanuais, porque seguro que o señor Barreiro vai ir por aí, supoña, como está supoñendo, non? Que en termos absolutos a poboación activa en Galiza reduciuse só nun ano
en casi 25.000 persoas. Estamos falando diso. Dicir, se a estabilidade é para que cada vez haxa máis desigualdade, cada vez máis precariedade, para que os ricos cada vez señan máis ricos, vostede decía que creemos na soberanía nacional, debe ser de Panamá ou das Illas do Canal ou dos dominios británicos do Caribe, que é onde teñen ali as empresas, non? Entón, esta é a cuestión. E logo, unha cousa, eu desde logo sorprendeume que o descaro do rei, non? De Felipe VI esta semana non tivese unha contestación maior desde os partidos, tamén desde o Partido Popular. É dicir, que o rei lle diga aos representantes dos partidos, que pode gustar ou non, pero son elexidos democráticamente pola cidadanía. Teñan cuidado de non aburrir a xente e aforren, home, pois se está tan preocupado polo diñeiro, podía decir ao seu pai, verdade, que contribuíse, non? Que ten unha fortuna bastante importante. Non, claro, pero que disto pasivo a José Manuel Barreiro. Disto hai que falar, e claro, que iso de que os partidos políticos aburren ou isto de que as eleccións é algo negativo? Eu creo que o negativo será... É obvio que non. E ademais, eu entendo que non, pero é evidente que eu non estaba nesa reunión, pero a min un mensaxe... Non, digo que transmitiron os medios de comunicación. Sí, pero aí vou, Carlos. A min a mensaxe que trasladou o rei, a min parece unha mensaxe positiva. E, además, pero deixame explicar, parece unha mensaxe positiva no sentido de dicir, oiga, pues, aquí levamos 4 meses nunha situación de incertidume total, nunha situación de prácticamente de facer teatro todos os días e non resolver absolutamente nada. E eu creo que hai unha percepción na sociedade, na galega e no conxunto do país de un certo hartazgo. Un certo hartazgo. Se non recoñecemos, pois caemos no erro que nos decía Fernando fai un momento. E creo que hai que recoñecela. E, polo tanto, que o xefe do Estado, que o rei, se xa consciente deso, a min pareceme positivo e que traslade simplemente no que é a súa función, no que é a súa función de moderador. Pero que esa non é unha mensaxe inocente. Cando se di que os partidos políticos ou o debate político aborrece a xente, o que se está é dicindolle a xente indirectamente que desconecte diso, por tanto, que non participe nas eleccións, pensando que o que está facendo o Partido Popular, que esa desconexión ou que esa abstención pode afectar máis a uns que a outros. Eu non o entendo así, eu entendino xusto no sentido contrario. Dado que vimos de vivir a situación especial que vimos de vivir, fagamos entre todos un esforzo precisamente para non contribuir a agrandar esa situación. Pero é que é algo que o dixo o rei, pero que o están dicindo ahora todos os partidos. Está dicindo o Partido Popular, está dicindo o Partido Socialista, está dicindo Ciudadanos, está dicindo Podemos. Por lo tanto, parece que ese sentir xeral existe na ese momentillo, porque como decíamos, hoxe foi a última sesión nese congreso que se vai disolver con carácter inmediato. Non lle puiden contestar o do conformismo. Bueno, pois conteste. A ver, non están conformados. Non, home, se algo foi o PP foi precisamente todo o contrario ao conformismo. Porque o conformismo que hubiera sido deixar que este país seguira destruindo postos de traballo, que este país seguise en recesión económica, que este país seguise sin poder facer frente ás súas coberturas sociales elementales. E o que fixo o Partido Popular no goberno foi cortar con todo eso. Recortar todo, efectivamente. Cortar con todo eso, que é distinto. Recortar donde había que recortar para poder dedicalo ao que había que dedicalo. E o que había que dedicalo é... Sí, pero seguimos tendo a sanidade pública, universal, gratuita e quizá ou sin quizá das mellores do mundo. Pero, señor Barreiro, con rectificacións en relación cos plans iniciais, porque efectivamente houve cousas que PP plantexou no principio da legislatura que como consecuencia do que estaba provocando... Mire, xa lle poño un exemplo, é dicir, nos plantexamos a principio da legislatura... porque foi unha legislatura longa. Non, pero digo que íbamos a rebaixar os impostos e chegamos ao goberno e vimos que non podíamos rebaixar os impostos hasta transcurridos prácticamente 2 anos. Claro, porque a situación que había era que había... Estou falando, por exemplo, da cobertura sanitaria universal, que sabemos que nestes momentos hai comunidades que non atenden. Eu creo que estamos facendo un flaco favor á realidade sanitaria deste país cando facemos determinados análisis. Eu creo que se hai algo que funciona especialmente ben por riba da media é precisamente a sanidade pública. Non houve grupos de persoas que foron excluídos da sanidade pública no transcurso desta legislatura en determinadas comunidades autónomas. É certo que non en Galicia. Ninguna persona que tuvera necesidade de valerse da sanidade pública quedou excluída.
Pero, oiga, eu creo que é xusto que se faga, a veces, un análisis racional no gasto, e iso non vai en detrimento da cobertura do que significa o servicio público da sanidade. Bueno, díxeme que avance un pouco, porque, como decía, hoxe foi a última xornada dese Parlamento, que será disolto nos próximos días. Queríamos escoitar, nada, unha reflexión moi cativiña de cada un dos 4 líderes dos principais partidos, polo menos dos partidos máis votados, que se despedían con esta mensaxe dos pasillos do Congreso. Puede hacer, en realidad, debates importantes no ha habido. El espectáculo que hemos visto en estos 3 meses no ha sido muy edificante. Lo peor fue el que no hayamos conseguido que haya un gobierno y que ese gobierno sea de cambio. No pudo ser, pero estoy convencido de que será a partir del próximo 26 de junio. La sensación es que es mala, es que no hemos podido conseguir el cambio político verdadero que nosotros buscamos. No hace falta explicarles quién ha hecho qué, sino que todo el mundo tome nota de lo que ha pasado. Bueno, una jornada en la que también hubo un momento para las anécdotas, que muchas veces son más indicativas que el más cerrado de los discursos. Así que, Pablo Carballo, muy buenas noches. Buenas noches a todos. Algunas cosas han pasado hoy en el Congreso. Sí, que se cerraba, lo decías, la 11ª legislatura, la breve, ¿no? Por así entenderlo. Hemos visto gestos que a lo mejor no acompañan a la frustración de la que hemos hablado estos días para el común de los ciudadanos, a la hora de no tener un gobierno. Por ejemplo, el amor que tienen los políticos por hacerse selfies en el Congreso. Y no se crean que los nuevos. Por ejemplo, Fátima Báñez la veíamos hoy así, la ministra, captando su sonrisa en el sillón azul, bueno, que no sabremos si va a volver a ocupar. Fácil, desde luego, no parece en la próxima legislatura, en los días que conocíamos esos datos, los del empleo, los del paro. Bueno, tampoco sabemos si va a ocupar el mismo puesto, el mismo cargo, el presidente del Congreso, Patxi López, que hoy también, bueno, medio se despedía. Lo hacía en euskera, bueno, con, vamos a decirlo así, con proverbio vasco y utilizando las lenguas cooficiales del Estado, aunque algo le ha costado hoy al final. Así que termino con un viejo proverbio vasco: gaizki esanak barkatu eta ongi esanak gogoan hartu. Perdónenme las palabras equivocadas y recojan solo las acertadas. Muchas gracias, eskerrik asko, muchas gracias y muchas gracias. Se levanta la sesión. El más difícil es el vasco, sin duda, el euskera. Bueno, otra imagen que no ha pasado inadvertida... Como para el gallego, claro. Sí, o gallego, el catalán, incluso se entiende relativamente bien. Que no ha pasado inadvertida tras la campanada final en las escaleras del Congreso. Este saludo entre Pedro Sánchez y Pablo Iglesias. Vamos a ver la imagen porque eran en plena escalera del hemiciclo, ahí se tendían la mano, Iglesias pegado a su mochila, y ante la mirada de Errejón, al que Sánchez no tendió la mano, solo saludó a Pablo Iglesias. Era justo el último instante de la sesión de hoy. Bueno, y como en los finales de curso, las fotos de familia, mira que gustan, ¿no? Como en las excursiones. Vamos a hacernos fotos de familia. Grupo Socialista, ahí está, su foto de familia, aplauso y todos posando de pie. Una familia que en la que han causado 2 bajas. Sí, hoy. Al menos 2, Lozano y Chacón, efectivamente. No estarán en la próxima foto, guardarán esta. Pero también el grupo de Podemos ha hecho lo propio y ellos esperaban a vaciar el hemiciclo para cantar, incluso. Después de compartir con deputados de Marea dese entorno espacio institucional, como foi o Senado, que percepción ten de como fan política este novo grupo, este emerxente grupo, que algunhas enquisas indican, sempre me refiro a de Jaime Miquel, indican que podería dar o sorpaso ao Partido Socialista? Bueno, neste caso era con senadoras e senadores, Sí. non con No, diputados. digo, sí. A representación de Ciudadanos no Senado é moi pequena, Sí. hai 3 senadores. Sí. A de Podemos e as Sí. confluencias Sí. é maior. A relación no ámbito personal foi Non tanto personal moi como correcta institucional. Que tipo de... Dende ali, Claro, como que... estamos en posicións totalmente antagónicas, non? É dicir, eles defenden unha percepción xa mesmo do conxunto da arquitectura do Estado que eu non coincido absolutamente, non? E, polo tanto, no pouco tempo que durou esta legislatura, a mí me parece que están nunhas posturas que non solamente non contribuyen para nada a resolver os problemas que realmente ten neste momento a sociedade española, sino que contribuyen a crear ese tipo de problemas. Ahora, obviamente, todo
respeto institucional, porque o comportamento, insisto, nese sentido foi moi correcto e moi cordial. Bueno, vou facer unha pequena ronda. Preguntáballe a Xosé Manuel Garrido ao principio desta conversa quen ten a culpa de que teñamos que votar de novo o próximo día 26 de xuño. Fago a mesma pregunta, pídovos, por favor, que as reflexións sexan casi titulares porque estamos fatal de tempo. Gonzalo. A ver, eu creo que a pregunta é unha pregunta que está en todos os medios, mas creo que as situacións políticas non teñen sempre culpabilidades, sino que hai distintas accións e responsabilidades compartidas. Isto ten algo cambiado? Nada, é dicir, no mes de Nadal aquí estivemos o plantexamento que algúns fixemos de cara a este período electoral e postelectoral era este, e eu teño agora a impresión, cando se vai abrir un proceso, que imos estar xa nun ano perdido para a formación de gobernos e de políticas en España, que a situación que vai a vir despois das próximas eleccións de xuño vai a supoñer outra vez unha dificultade moi complexa para formar gobernos estables en coalicións de gobernos de calado, que non vai haber grandes cambios na representación do voto, incluída un posible sorpaso que ti apuntas e que pode ocurrir, pero incluído iso, os grandes blocos non son posibles. E que o único que aflora aí, porque se o Partido Socialista e Podemos non lograron agora o acordo, despois o poden ter máis difícil. A cuestión vai a estar en si o Partido Popular vai a ter unha opción. E se ten esa opción, a opción vai a ser sin Rajoy. Esa é unha das posibilidades que, en todo caso, vai a ser unha situación débil. Gonzalo, unha cuestión, sí, ahora che deixo, pero ti levas moito tempo confesando a túa preocupación polo que está acontecendo. Non sei se estás menos preocupado, igual de preocupado ou máis preocupado. Estou máis preocupado, é dicir, estou na mesma liña de preocupación porque creo que isto é dicir, unha dependencia da senda. É dicir, digamos que os cambios, as inercias institucionais xeneran certas prácticas que son moi difíciles de mover. Entón, os representantes políticos cambian as súas dinámicas de formación de alianzas, o tableiro vai a ser non suficientemente distinto como para que a formación de goberno sexa viable. Vou a empezar unha pregunta. Pero ten que ser unha pregunta de verdad. Señor Barreiro, o Senado que? Que lle vostede que está aí liderando a maioría, a gran maioría que ten o Partido Popular onde lle queda a nivel do Estado, estivo estes 3 meses aí, o Partido Popular xa dende a época do que o seu xefe de fila Fraga plantexaba que había que reformar. Ademais, que plantexamento ten vostede que hai que liquidalo xa ou hai que seguir aí mantendo? Vale para... Como está o tema do Senado? Nós temos unha postura moi clara, que era transformalo nunha auténtica Cámara Territorial, e mesmo na legislatura, non nesta que acaba de rematar, na anterior, tiñamos chegado a un acordo todos os grupos políticos, incluso os nacionalistas. Un acordo que foi roto no último minuto, hai que decirlo con claridade, por o que se chamou a democracia e liberdade, por converxencia. A continuación sumouse o PNV e a continuación o Partido Socialista. Pero non porque houvese diferencias no contido do documento, porque estábamos todos de acordo. E este documento viña a reforzar precisamente o que eu entendo que ten que haber en España. Un país tan descentralizado como o que é o noso necesita unha Cámara que articule o debate territorial, e esa Cámara non hai que inventala, que é o Senado. O que hai é que dotalo dos instrumentos para que faga iso. E as listas No, Gonzalo, que si non. Iba a preguntar se iban a repetir as listas. Se o Partido Popular vai manter as listas ou depende todo de que Rajoy decida? Eu non teño responsabilidades orgánicas no partido, polo tanto... Agora tú non fala de repetir ou non, non sei o que vai... Vostede vai ir no posto que foi? Non lle sei. Non sabe nada, non dixo nada, Rajoy. Eu neste momento non son presidente do Partido Popular de Lugo. Formo parte da dirección de Lugo, da dirección galega e da dirección do Comité de Dirección a nivel nacional. O sea, que isto que hai de lo mío ainda non apareceu, non? Non apareceu para nada. Polo menos no camín respecto. Gonzalo preguntaba, plantexaba un pouco a mesa eso. Ti a quen culpabilizas da situación actual, si que estableces algún tipo de culpable? Eu creo que a pregunta da culpabilidade ten un punto perverso, sobre todo vendo cual foi a secuencia da atención mediática. E a atención mediática estuvo entre aqueles que intentaron negociar, que de un modo ou outro buscaron alternativas para tratar de dar saída a ese mandato que fixeron os cidadáns a través dun parlamento que é moi plural, de que existiran acordos e existiran colaboracións. E iso sacou a alguén do foco, que era quen non podía dialogar con ninguén. E ese non poder dialogar con ninguén é unha secuencia, unha dependencia da senda tamén de moitos anos en que só se pode gobernar se teño maioría absoluta e que deixo fora do diálogo os nacionalistas, non puderon dialogar cos nacionalistas, non puderon dialogar ca esquerda, non poderon dialogar nin siquiera con cidadáns, e houve alguén que quedou aillado en ese proceso de diálogo. Entonces, eu creo que unha das cuestións está na incapacidade de relacionarse co resto do arco parlamentario de un dos actores que estaba aí. Dito isto, e por introducir outra cuestión, a mí o que non comparto é a preocupación ao futuro, porque o que me parece que isto
plantexa unha proba de madurez á sociedade española no sentido en que votaron a unha serie de políticos e non chegaron a un acordo. E entonces a cuestión volve á cidadanía e a cidadanía ten que volver a manifestarse e é unha forma de asumir a responsabilidade. A política xa non é que eu delego a alguén durante 4 anos e me olvido de todo, sino que teño que decidir e ser máis presente e máis responsable en este proceso. Por tanto, a mí me parece que hai unha proba de madurez que pode servir para modernizar, madurar, facer máis activa a nosa democracia. Fernando, ¿tú a quién culpabilizas? Para responsabilizar a alguien, el análisis que hay que hacer, yo creo que es partir de qué podían realmente hacer desde analizado con madurez y qué han hecho. Porque es que si no, a lo mejor el análisis. ¿El PP qué podía hacer y qué ha hecho? El PP no podía hacer muchas más cosas en contra, yo de verdad, es decir, ¿qué podía hacer? Esto de que está aislado y tal y cual, está aislado ya de entrada por el resto, es decir, ¿qué podía hacer más? No podía hacer mucho más en el plano de los hechos, probablemente en el de los gestos, sí. El de los gestos, por lo menos, tal. En el de los hechos, ¿qué podía hacer? No, era imposible que sumara ningún tipo de mayoría, vamos, salvo que un niño venga aquí, tal, imposible. Ciudadanos, ¿qué podía hacer y qué ha hecho? ¿Ciudadanos podía pactar con el PP y con eso llegar a algún acuerdo? No, porque era inviable. ¿Podía hacer el otro y forzar un tipo de acuerdo, pseudoacuerdo y tal y cual? Es lo que ha intentado. Bueno. Entonces, digo, el PSOE, ¿qué podía hacer? ¿Podía darle el apoyo? No se lo podía dar, hombre, eso sería el suicidio del PSOE. ¿Qué podía hacer? Lo que más o menos intentaba. Entonces este bucle que lo podemos convertir en una cosa infinita. No. Digo, claro, porque si esto sirve para justificar siempre cualquier situación... No. Este con este no, este con este no. Pero Fernanda, a la gente solo le puedes pedir que haga lo que puede hacer. Vale. Hombre, es que lo otro es infantil. Pidoche, por favor, hombre, que por favor. Y no he dicho quién es el que no ha hecho lo que podía hacer, que era Podemos. A ver, veña. Porque Podemos podía haber hecho muchas más cosas y no las ha hecho. A ver, venga. Eu non creo que esa sea unha cuestión de culpas, pero, bueno, xo dixen aquí algunha vez, aquela frase de Ulrike Meinhof, non? Falando do Partido Socialdemócrata, que era o problema era a solución. Eu creo que o PSOE era o problema era a solución. Por qué? Porque o PSOE era o fiel da balanza. Dependendo para onde abalase, podería haber unha maioría e un goberno ou outro. E o PSOE decidiu. Eu creo que diso tamén ten que tomar nota o electorado, ten que tomar nota a ciudadanía. O PSOE decidiu que non quere que haxa un goberno de esquerda, que non quere, nin siquiera presidindo el, un goberno de esquerda que supón tamén, seguramente iso non lle vai gustar moito ao PSOE, eu creo que Podemos tampouco demasiado, asumir de verdade que hai que organizar e que hai que estructurar o Estado de outra maneira para responder a esa plurinacionalidade que existe, as diferentes nacións que estamos aquí dentro. O PSOE que escolleu? Eu creo que escolleu non sabe exactamente o que, porque eu creo que unha grande coalición o estilo alemán é imposible, non se pode facer. No sur de Europa ese tipo de solucións eu creo que castigan o PSOE pois dunha forma o que vai permitir é que nesta repetición das eleccións se hai, que eu creo que é o que se está xogando, e por iso decía esta mensaxe do rei, este discurso do Partido Popular, que haxa máis abstención na esquerda, que poda haber unha maioría suficiente, ou que se aproxime unha maioría suficiente entre o Partido Popular e Ciudadanos. Temos 5 minutos nada máis de programa e non quería deixar de comentar un dos asuntos da xornada que ten que ver cas víctimas do Albia. Como sabemos, se convertiron finalmente nos protagonistas desta última xornada no Congreso, ocupaban a tribuna, foron desaloxados dali e un rifirrafe dialéctico importante entre o portavoz no Congreso do Partido Popular e o responsable, o líder de Podemos, Pablo Iglesias. Vemos primeiro ese momento na tribuna no que efectivamente as víctimas consideraron que non estaban sendo atendidas, respetadas polo Congreso. Les ruego, por favor, que desalojen al público que está haciendo esos comentarios porque, como saben, no está permitido. Comentarios porque, como saben, no está permitido. Bueno, como saben, se trataba de convocar, de crear una comisión de investigación a la que tanto el Partido Popular como el Partido Socialista se llevan oponiendo desde hace ya meses, tanto en el Congreso de los Diputados como en el Parlamento de Galicia. El PSOE amagó hace unos días con permitir que esa investigación se produjera. Hoy finalmente pues frustró cualquier posibilidad de que esa comisión en este periodo de sesiones, lógicamente ya no, pero que de alguna manera comprometiera al nuevo legislativo que salga de las elecciones del 26 de junio. Atención a la intervención del portavoz del Partido Popular, del señor Hernando, porque, como decía, hizo que saltara de su tribuna Pablo Iglesias.
Ustedes vienen aquí solamente a utilizar y a buscar réditos políticos en base a la desgracia de muchas personas. Ustedes no nos van a dar a nosotros lecciones sobre el tema de las víctimas, de verdad, ni de accidentes, ni de los terroristas con los que ustedes hoy se codean en muchas ocasiones. Señor Iglesias, no tiene la palabra y por mucho que chille desde el escaño, no se le está escuchando absolutamente nada. Cree que foi prudente, Hernando? Vostede que comparte portavocía, neste caso, na outra Cámara. Que, na miña opinión, son obvias. A primeira, que Podemos intentaba utilizar o dolor das víctimas como un argumento electoral, porque creouse unha subcomisión na legislatura pasada. Pero non unha comisión, eso non é unha comisión de investigación, señor Barreiro. Deixeme terminar. No, pero que me está dicindo unha cousa que non é. Pero que se non me deixa explicar, seguramente os televidentes van levar unha impresión moi negativa, non de vostede, pero si de mí, por lo tanto, a mellor xa... Eu aclaraba que non era unha comisión, sino unha subcomisión, efectivamente, e non era unha comisión de investigación. Perdón, pero unha subcomisión que analizou precisamente os problemas derivados dese accidente e, ademais, é un proceso que está, como se sabe, sometido a unha investigación de carácter judicial. Por lo tanto, era obvio que Podemos o que iba buscando aí xugar unha vez máis co dor neste caso das víctimas. E a segunda afirmación que dixo Rafa Fernando, dirixida a Podemos, é que se codeaban con persoas condenadas por terrorismo. Isto é obvio, porque o señor Otegi é unha persona que acaba de ir da cadea condenado por terrorismo e que acaba de ter o apoio explícito, subrayo, unha vez máis, do líder de Podemos. Por lo tanto, non dixo nada que me parezca que non se asuste á realidade. Bueno, a última cousa que lle quería plantexar ten que ver con outro momento xudicial que hoxe se viviu, neste caso aquí en Galicia, eses dous altos cargos do Sergas que foron interrogados polo xuiz, están sendo investigados por si aplicaron criterios economicistas na aplicación de tratamentos contra a hepatite C. Bueno, sabemos o procedimento xudicial, como decíamos, está en marcha, pero lle quero preguntar pola xestión que está facendo o PPDG de todo este proceso, incluídas esas declaracións de hai un días que seguro que coñece que fixo Feijóo en Madrid e que foron tan cuestionadas. Cree que está tendo empatía o PPDG neste asunto e concretamente Feijóo? Bueno, o PPDG o que fixo e o Goberno da Xunta de Galicia o que fixo é poñer solución a un problema. E isto non é un tema menor. E dedicar do orden de, creo que foron 130 millóns de euros para solucionar este problema. Segunda cuestión que fixo tamén o PPDG e o Goberno de Alberto Núñez Feijóo. Ningunha persona en Galicia que tivese a prescripción deste medicamento non tuvo a oportunidade de utilizar ese medicamento. Por lo tanto, é rigurosamente falso. É rigurosamente falso que alguén non puidera acceder ao uso do medicamento por unha cuestión orzamentaria. E, por último, e isto engado da miña cosecha, que me parece tamén evidente, que estamos nun caso similar en canto ao uso con fines exclusivamente de carácter electoral do sufrimento da xente, porque para nada se corresponde ca realidade. Pero preguntame pola empatía. Foi empático Feijóo? Bueno, eu non sei ao que se refire vostede cando foi empático. Feijóo dixo a verdade. Feijóo dixo a verdade, que é o que eu intento ahora reproducir ahora. E, además, Feijóo negou claramente algo que era rigurosamente falso. E foi máis, e claro, eu creo que Feijóo, como responsable político, ten a obrigación de dicilo, e volveu a reiterar, se foi hoxe ou onte no Parlamento Galego, cando dice que están, porque é verdade, están utilizando o dolor da xente. E hoxe creo que foi, na miña opinión, moi clarificadora, e mesmo recóllese na Voz de Galicia de hoxe, a opinión, a información que deron os responsables do propio Sergas. E, unha vez máis, insisto en algo que comentábamos antes, non a raíz desto, é dicir, que hai quen non lle importa, digo responsables políticos, isto é dicir, quen non lle importa xugar co que sexa, mesmo ca sanidade, mesmo ca saúde da xente, con tal de obter un rédito político que non vai a ser tal. Bueno, pois temos que deixalo aquí, unha tertulia corta hoxe, Gonzalo Caballero, graciñas, Gonzalo Rodríguez, gracias tamén, Carlos Aimedich, Fernando Salinero, moitísimas grazas tamén a vostede por acompañarnos esta noite. Vamos a continuar e imos facelo con un asunto que, como decía, ten moito que ver con este país e co que está acontecendo no medio rural. Esas informacións que publicaba estes días a Voz de Galicia que teñen que ver ca morte de vacas, en torno a 80 vacas en 3 explotacións gandeiras. Un símbolo do que está acontecendo no rural galego?